Os servizos técnicos do Concello están traballando na posta en marcha dun novo aparcadoiro na zona de Valdecorvos, que contará con 200 prazas e que se suman ás 150 xa existentes na zona. Esta é unha cidade de servizos que ten que favorecer a actividade económica e, polo tanto, vamos facer un investimento deste tipo en Valdecorvos para que estes negocios funcionen mellor. Está falado coa Asociación de Comerciantes de Loureiro Crespo, que lle parece ben. Valdecorvos é unha das parcelas que está destinada a equipamento educativo, igual que a de Belas Artes. En caso de que se decida construir un colexio, tería que buscarse outra zona para a desviación do estacionamento. Con respecto á proposta feita por parte do PSOE de facer un aparcadoiro na zona da Airiña, o concelleiro amosouse concluínte. Había que estudalo ben, porque eu creo, dá a impresión de que está demasiado céntrico, demasiado metido dentro da cidade. O obxectivo é facer aparcamentos no borde e logo moverse pola cidade, pois fundamentalmente camiñando. O Concello inverterá arredor de 90.000 euros nesta obra e prevé que estea dispoñible para os usuarios nos vindeiros meses. Consideran que polo de agora a demanda está cuberta e non descartan a posibilidade de ampliálo en caso de que fose necesario.